Comezamos na Coruña. Alí falamos esta mañá coa familia de Joel Quispe, o mozo de 22 anos morto dunha coitelada na confluencia entre as rúas Sinfónica de Galicia e Juan Flórez no ano 2023. A nai conta que tras procesar por asasinato os 3 acusados do crime do seu fillo, sentiu xa alivio. Reyes. Sí, nos falamos con Maritza, a nai de Joel Quispe, e di que tras algo máis de ano e medio de concentracións e mobilizacións, por fin agora a xustiza lles dá a razón. Di que tras coñecer a noticia de que os 3 implicados na pelexa van ser procesados por asasinato, sentiu alivio, malia que non lle quita esa dor que sente desde aquela madrugada do 24 de decembro de 2023, cando o seu fillo recibiu aquí mesmo unha coitelada mortal. Desde aquela, nesta zona non faltan as súas fotografías, flores candeas e tamén mensaxes reclamando xustiza. No busqué otra cosa, justicia. Día a día luchar, estar al pendiente, a que se haga justicia, es duro. Para mí es muy duro. Es un alivio para mí. Sí que ese dolor no me lo van a quitar, pero por lo menos son juzgados por asesinato. É o sentir de Maritza, a nai de Joel Quispe, que acolle con alivio e satisfacción a noticia do procesamento por asasinato dos 3 implicados na lea da madrugada do 24 de decembro de 2023. En relación ao seu grado de implicación, o auto sinala o presunto autor da coitelada mortal como autor do asasinato, o segundo implicado como cooperador necesario, xa que, segundo o abogado da familia, foi quen lle facilitou a navalla o anterior, e o terceiro como encubridor do delito de asasinato. Nos decíamos que isto é un asasinato, porque a forma de causar a morte a Joel foi cunha circunstancia agravante, que era esa alevosía, tanto por desvalemento como sorpresiva. E precisamente esa alevosía por fin ben recollida nese auto de apertura de xuízo oral, e sempre fomos moi duros ca posición que tiña o Ministerio Fiscal porque non a compartíamos. Non entendíamos ese cambio de criterio para crimes moi similares que suceden na nosa cidade. A Fiscalía solicita 14 anos de cadea para o acusado de ser o autor da coitelada mortal por un delito de homicidio e defende o sobreseimento das causas abertas contra os outros 2 implicados. Con todo, a familia insiste en que non todos os participantes na lea serán xulgados desta volta. El vídeo circula en redes sociales, que se ve ahí perfectamente que es una sola pelea, que no fueron 3, fueron más. Fueron 11, yo los conté, son 11 personas contra 1. A prova que temos, creemos que é máis que suficiente para determinar que esa pelexa, donde evidentemente non poñemos en dúbida que puderan participar máis persoas, pero por lo menos o que temos probado que son estos 3 máis os outros 2 do outro grupo, nunha única unidade de acto. Esta causa por un delito de lesións contra outros 2 mozos segue en fase de instrucción. Si está previsto que o xuízo oral contra os 3 procesados por asasinato que se vai celebrar con xurado popular comece no primeiro semestre do 2026.